e Naira. Parece ben que comecemos cos preguntiñas? Sí. Cantos anos tes? Teño 9 anos. Tes irmás? Si, unha de 6 meses. Practicas algún deporte? Practico remo e patinaxe. Cal é a túa cor preferida? O morado. Como levaches o cambio de medianos a maiores? Moi ben. En que sitio te sentías máis a gusto, en maiores ou en medianos? Pois síntome máis a gusto aquí en maiores. E por qué? Porque estou mellor, síntome mellor. Non sei expresarme. Vale. Pois, bueno, desexoche que todo neste ano vaya moi ben e que teñas moitas amigas. Grazas. Eu desexoche que, tamén que fagas moitísimas amigas. E aquí remata a nosa entrevista. Adeus! Hola, nós somos Ana e Naira. E hoxe vamos a entrevistar a dúas nenas de cuarto curso chamadas Naira e Catuxa, que está aquí con nós. Queres que comecemos cas preguntiñas, Catuxa? Cantos anos tes? 9. Cal é a túa cor preferida? O morado. Practicas algún deporte? Si, o voleibol en Rianxo. Tes irmás? Si, o meu irmán máis maior que eu. Cal é a túa comida preferida? Os espaguetis, pode ser. Que tal levaches o cambio de medianos para maiores? Ben e mal a vez, porque costame bastante. Que che gustaba máis, medianos ou maiores? Medianos, pero tamén maiores porque teño moitas amigas. Bueno, eu desexoche que todo che vaya ben neste curso e que sigas así de ben. Eu desexoche que, xa que tes así as amigas que tes agora, pois que fagas máis. E aquí remata a nosa entrevista.